Responsables da programación cultural dos concellos e das compañías de teatro da provincia mantiveron hoxe un cara a cara no Centrat. Un encontro no que as compañías de teatro poden amosar os seus produtos, as súas obras que van a poder ofertar aos concellos e que van a inscribir precisamente neste programa e facelo directamente. O programa é Proscenio, un circuito de teatro profesional que promove a Deputación cunha liña de axudas directas. Pois Proscenio creo que é algo necesario para a cultura da provincia, non? Sabemos que o proxecto Buxigangas de teatro aficionado está funcionando moi ben, pero creo que tamén os grupos profesionais pois, merecen tamén que pasar polos concellos e parece moi interesante, bueno, o cara a cara, non? De intercambiar impresións, ver se esta obra pode encaixar máis ou menos, unha breve resumen ao mellor das obras ou das características técnicas. Creo que esos técnicos que nos axuda moito a hora de decidir por unha ou por outra en función do que vas traer durante todo o ano. Non? O investimento desta segunda edición acada os 50.000 euros. O caché da representación oscila entre os 4 e os 5.000 euros. Naceu o ano pasado e este ano xa quixemos consolidar e darlle continuidade. De feito, a inversión que facemos, o investimento para este programa duplica o da anualidade anterior e tamén o sacamos con un prazo de tempo moitísimo máis extenso. As compañías achegaron información sobre as súas propostas escénicas dirixidas a todo tipo de público. Unha boa oportunidade para ter contacto directo cos programadores, para poder presentarlles as producións que temos e poder leválas pola provincia de Lugo. O prazo de presentación de solicitudes está aberto ata o vindeiro 13 de marzo. Toda a información está na web da Deputación, no banner habilitado para estes efectos, tanto para inscribirse as compañías de teatro como para que os concellos colectivos culturais o podan solicitar xa. Proscenio levantará o pano o 4 de maio para continuar ata finais de ano o percorrido polos distintos escenarios da provincia.